ou menos eu sei, 12 anos, 13 anos, por aí andamos, non? Non, andamos por aí. Sí. Depende. De 10 a 12. De 10 a 12. Vale. Pois cando eu tiña entre 10 e 12, un día, con meu pai, un amigo de meu pai, salimos en un bote. Era un bote a motor. Era un bote de madeira, daqueles antigos que había, que vos coñecedes, que mirachedes algúns. E salimos co bote a motor. Salimos hacia as cías. Ali íbamos no medio da ría, facía un bo día, e eu iba encantado, como vos podedes imaginar, ali con meu pai, co amigo de meu pai, en aquel bote, no medio da ría. Chegamos ás Islas Cíes. E cando chegamos ás Islas Cíes, eu quedei maravillado con aquelas illas tan bonitas, as illas máis fermosas do mundo. E paramos nas Islas Cíes. Pero cando non había nada, ali non vivía nada. E cando baixamos do bote, baixamos na playa de Rodas, metimos o bote con a playa de Rodas, e baixamos, e eu dime conta que aquilo era algo distinto. Non eran as Islas Cíes que eu miraba desde aquí, eran unhas Islas Cíes distintas. E entón, empezamos a camiñar e fomos hacia o monte máis alto. Sabedes, é onde ora está o faro. Pero cando íamos camiñando, nos dimos conta de que de repente os árboles habían crecido moito, que eran moito máis altos, que eran máis grandes. E empezamos a subir a ladeira da montaña, e eu cando mirei para arriba dime conta de que ali había unha fortaleza, un castelo, un gran castelo ali colocado, e por fora do castelo había un foso de agua. Seguimos subindo, chegamos ali e atopeime con que o ponte levadizo do castelo estaba levantado. Non podíamos entrar. Miramos ali e ali había un foso. E o foso era un foso amenazador, con agua, e sabe Dios o que habería naquel agua para protexer o castelo. Entón, quedamos vindo para aquel, e o amigo de meu pai dixo que baixe no ponte levadizo. E o ponte levadizo se baixou. Entón, entramos. E dentro había uns homes vestidos de monjes que estaban practicando con espadas, pero levaban escudos, e aquí levaban un escudo templario, eran templarios. E aquela xente, cando eu fui a falar con eles, que eu era un neno de vosedad, me contestaron en un antigo castelán que eu non entendía. Era un antigo galego castelán que máis parecía latín. Eu lle entendía mal. E eu lle dixen, e quenes sodes? E eles me dixeron, non somos cabaleiros templarios que vimos do Santo Sepulcro. E vimos aquí cas riquezas do Oriente para deixalas en este territorio. Eu non podía creer aquilo, porque aquilo había sucedido 800 anos antes. Os templarios viviron e foron a conquistar o Santo Sepulcro en Jerusalén no ano 1300. Habían pasado casi que 800 anos dende aquela. Pero eu lle dixen, pero eso non é agora. En que ano estamos? E preguntei, e me dixeron no ano 1290. E ali había un salto no tempo. Aqueles cabaleiros templarios que viñan de Oriente seguían vivindo no ano 1290. Pero eu, meu pai, e o amigo de meu pai, vivíamos no ano 1960. Pero eu, cando mirei para o amigo de meu pai, vin que de repente iba vestido de templario tamén. Era templario. E estábamos daqueles. E entón me decían, este castelo vai a vivir aquí para sempre. Pero este castelo solo poderán ver as nenas e os nenos de Vigo que teñen imaginación. E aquí estaremos, esperando a todas as nenas e todos os nenos de Vigo que teñen imaginación, que lean,
que vivan a fantasía para cada vez que cheguen as tíes e suban a montaña se atopen no castelo, entren e fagan exercicios de espada cos templarios que habían vido de conquistar o Santo Sepulcro. Esa é a miña historia de cando eu tiña 12 anos. Así que cando vallades as tías, subir con os pais, con os anai, e o vosso pai, subir ao castelo e ali o toparedes. Entrar en el e cando vos saluden os cabaleiros templarios de fai 800 anos, decidelle que vides en nome do alcalde de Vico. E aí os pasearán polo castelo, os deixarán ver o castelo e viviredes un día maravilloso. Esa é a miña aventura de cando tiña 12 anos.